O Club Juventude Cambados quere crear canteira na súa vila, atraer os máis pequenos a que gocen do fútbol e que irán formar parte das súas categorías base. Con este obxectivo, o equipo cambadés colaborará cos centros escolares da vila para organizar a primeira festa do fútbol. Un evento no cal lle deamos paso á captación destes cativos, que veñan a conocer a actividade, que veñan a conocer o clube, e, bueno, pois tratar de que no futuro é un proxecto no cal iniciamos por aquí, pero de cara ao ano que ven temos un proxecto de realizar as tarefas de adestramento desas idades, que lle chamamos biberón, de 4 a 6 anos, en cada un destes centros. A festa terá lugar o día 17 de maio pola tarde no campo de Burgáns. A actividade é para que os rapaces gocen sen ningún interese competitivo. Básicamente sin resultados, sin ánimo de competición, simplemente cun ánimo de que os nenos veñan, disfruten do día, disfruten da actividade, coñezan o fútbol, coñezan o Cambados. E para que os nenos e nenas gocen da festa, tamén terán actividades alternativas. E despois pois habrá tamén actividades diversas como pintacaras, hinchables, bueno, que os nenos poidan saltar e brincar durante 3 ou 4 horas aquí e que todos esteamos en armonía, ligados ao deporte e deso se trata un pouquinho. Dende o Concello tamén apoian a festa do fútbol como respaldo ao Cambados e para fomentar o deporte entre os máis novos. Que realmente aquí só xoga a categoría senior de forma habitual, entonces é unha forma que teñen tamén os máis pequenos de xogar, de divertirse, de pasar ben en un campo de césped natural como este de Burgáns, non? Que agora mesmo está en moi bo estado de conservación. Que é unha boa forma tamén de achegalos ao Cambados e que queiran ser xogadores do Club Juventude de Cambados pois cando sexan maiores, non? A inscripción xa está aberta para todos os nenos e nenas que queiran participar na festa do fútbol. Os interesados deberán facelo a través dos dípticos repartidos nos seus centros escolares.